esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Benvidos a todos y a todas a Cinefilia. A semana pasada celebrouse un evento que xa é histórico dentro do audiovisual galego, que é o Festival de Cannes. Con Cinefilia fomos ata ali e falamos e entrevistamos algúns dos protagonistas desta edición que estrearon películas ali ou simplemente presentaron proxectos en fase de desenvolvemento. Paralelamente ao glamouroso certame francés de Cannes, no que se anunciou o premio do xurado ex equo para o film Sirat de Oliver Lache e estreouse a película Romería de Carla Simón rodada en Vigo, a semana pasada celebrouse o agro glamour galego de Cannes en Porriño. O Festival de Cannes, dirixido por Alfonso Pato, consolídase ano tras ano e xa é unha cita imprescindible do audiovisual dentro e fora de Galicia. Xornadas cheas de cine, música, coloquios e unha multitude de actividades paralelas. Un certame que ten un carácter único e moi especial e involucra por completo os seus 400 habitantes, que incluso ofrecen as súas propias casas polas distintas actividades programadas. O Festival de Cannes trata sempre de manter primeiro a custodia da súa esencia, que son os jalpóns, os chimpíns, a colocación de estrelas e, bueno, a partir de aí pues, trazamos un pouco a programación que este ano pues, ten que ver moito con cuestións relacionadas coa memoria, con películas como Crónicas dun non, co antimilitarismo, con Castelao, con Antes de Nós, e despois, bueno, as cousas máis importantes, porque Cannes ten moitísima programación, non? Pero e parece que nesa programación non me gustaría nunca que se diluían as curtametraxes como competición, que é a parte esencial e o obxectivo deste festival. E aí, pues, bueno, temos moitas estreas moi interesantes, de Pablo do Pazo, que ganou o ano pasado, que volve con Home que foxe, Monstera, de Diego Avalle, que creo que é unha curta que vai ter moito recorrido, Correadela de Alba Pino, Foncortizo con Abellón, que vende ganar en Moscova e que estrenamos aquí. E, bueno, en fin, esa parte de curtometraxistas, pues, para min é a que máis me gusta como director, non? A partir de aí, despois hai, bueno, un montón de contidos ao longo de 5 días. Nos vinculamos moitas cousas a música e imaxes. Este ano fixemos unha proposta a Mondra de musicar en directo Miss Ledia, que é o filme de ficción máis bello que hai en Galicia e un pouco onde actúa Castelao, ou recuperamos e poñemos no foco os videoclips de Camaño e Meixeiras, que creemos que teñen unha estética, un atrezo e un relato aí interesante. E despois pola noite, bueno, bandas como Biznaga, como Santero, tamén celebramos os 25 anos na música de Susana Seivane, cun documental adicado a ela, ou recuperamos os videopoemas de Lúa Mosquetera. Trátase de ter unha programación, digamos, transversal de varias disciplinas que parten sempre desde o audiovisual e desde o análise da súa obra desde a parte visual, non? O Festival de Cannes é un espazo onde os directores e as directoras amosan os seus traballos en desenvolvemento, produción, postprodución ou incluso nunha fase moi embrionaria. A que andas e Fillos de Cannes son dous eventos nos que os asistentes poden descubrir en primicia os que serán os grandes éxitos do cinema galego que virá. Algúns dos que participaron faláronnos en exclusiva sobre os seus novísimos proxectos e expresaron ademais o seu agarimo polo festival.
Estamos en Cans para presentar o proxecto de Os Salmos, que é a miña primeira longametraxe, un filme que vou filmar onde vivo, en Marín. E, bueno, presentar aquí por primeira vez o proxecto, por primeira vez falar ante un público sobre as ideas arredor do filme. É a historia dun rapaz que volve ao lugar do que marchou hai como 10 anos, e volve ao lugar no que vivo eu agora mesmo, que é o que volve o personaxe de ficción, porque o seu irmán morreu no naufraxio, pero el, cando volve, dase de conta de que desapareceu. Entón, bueno, todos eses días que está na vila da que marchou, entre recuperar fantasmas persoais do pasado, o irmán, un pouco todo esa xuntanza de recordos e vivencias do presente, pois é o que conforma un pouco toda a historia da película. Estamos agora buscando diñeiro, basicamente, o presuposto, xa temos guión, actores non profesionais, que son cos que estou traballando, están as localizacións, está todo, basicamente, o que estamos na procura de algo de orzamento, e se non, tiraremos e filmaremos dun xeito autoxestionado en febreiro, marzo do ano que ven. Na sección ficción presentamos O me que foxe, cunha curtametraxe que rematamos o ano pasado, pero estrenamos este ano, estreas este ano. É a historia da fuxida de prisión de dous homes, Xosé e Manuel. Está inspirado libremente, reescrito dunha parte da vida de Xosé Tarrío, anarquista galego, que escribiu un libro, Huye, hombre, huye, en unha especie de autobiografía na que conta, entre outras cousas, esta fuxida de prisión. Entón, unha reescritura deste momento concreto e de pensamentos ao longo da obra e da propia vida de Xosé Tarrío. Crías, un documental tipo ensaio sobre, con cerca preto de diarios de adolescencia de mulleres. No filme e durante o filme armamos o que creo que é o primeiro arquivo de diario adolescente que ten existido. Facemos unha especie de viaxe velada por ese arquivo e descubrimos varias cousas, dialogamos co arquivo e de alguna maneira atendemos a súa destrucción. Estamos tamén coa miña produtora, Animala e Walkie Talkie Films, distribuindo o filme Salvaxe Salvaxe, un ensaio sobre como nos relacionamos co territorio vivo que habitamos e cohabitamos con outras criaturas e especialmente con como ollamos e que tipo de imaxes producimos das comunidades e seres salvaxes. O filme ten un pouco como motivo o lobo ibérico neste ecosistemas galegos e galego-portugueses, pero un pouco, non é o típico documental de natureza, de feito nos gusta dicir que é como un antidocumental de natureza, como máis preto de mirar co lobo ou a través do lobo que de mirar ao lobo. Nos interesa moito ir atopando maneiras de ollar que nos sitúen en contacto e en interdependencia con outras criaturas vivas. Nos interesa desvelar que a outredade, neste caso os animais, a fauna salvaxe, os animais que non son humanos, son tamén suxeitos, devolven a mirada á cámara, un momento que sempre resulta un pouco rupturista. Desvelan os seus desexos, a súa intimidade, teñen como toda unha vida e queren vivir ben e libres como a nós. Ese filme está agora en cinemas e xa chegando cada vez máis a espazos asociacionistas, os espazos onde queremos estar. E estamos tamén con outros proxectos como en fase de escritura. Eu estou empezando a traballar sobre a maneira de estar vivas das plantas, do mundo vegetal, que me fascina e creo que temos moito que aprender e algunha cousa máis. Veño á sección Fillas de Cans, onde proxectamos fragmentiños das pelis que están por vir. No meu caso, a peli As liñas discontinuas, que está case acabada. Imos a poder ver aí uns minutiños de peli. Nada, con moita ilusión, porque será das primeiras veces con público así descoñecido que se poida ver un trozo da película. As liñas discontinuas é unha longametraxe de ficción que fala do encontro entre unha muller que é produtora musical de 50 anos e un rapaz de 28 anos que é DJ. Entonces fala
bueno, dende unha visión moi tenra e luminosa deste encontro interxeracional e das relacións que poden chegar a darse entre estas dúas personaxes. Unha peli moi íntima, moi tenra, e, bueno, que estamos acabando e que oxalá pronto se poida disfrutar. Bueno, estou aquí, sí, para amosar algunhas imaxes da película que estamos a rematar despois das cidades. É unha peli documental, experimental, sobre a cidade de Santiago de Compostela. Apeteceme moito filmar territorios, dende que teño un fillo, apetece entender o territorio moito máis que entender a psique humana, un pouco para explicarlle onde estamos e quen somos, non? Neste búsqueda de territorio apareceu esta idea de coleccionar postais de Santiago de Compostela escritas durante máis de 100 anos, de xente viaxeira, para entender a cidade de Santiago de Compostela. Unha cidade moi complexa, por o turismo, por como é estruturalmente, porque é un lugar de moito poder, goberno, tal, igual. Vivín ali 10 anos, sempre tive unha relación rara ca cidade. Entón, coleccionando estas postais, quixen, bueno, achegarme a nova cidade cos ollos do outro, como a ven, como a vía, non? Entón, mesturamos esos relatos do pasado co presente, con imaxes, unha pequena ficción que hai dentro da película, e o que vamos a mostrar hoxe é, bueno, cosa que eu sempre solo facer, que é enseñar o que non descartes, planos que non vayan entrar na montaxe. Comezamos en plan, vamos a Santiago, equipo, un mes. Non hai guión, non hai plan de rodaxe, vamos a escutar a cidade. Entón, nese escutar a cidade aparecen moitas escenas que foron aparecendo polo camiño, e que algunhas, obviamente, non teñen cabida na película. É o que hoxe vamos a amosar hoxe, amosarase hoxe e Never Ever. Estou presentando a miña primeira longametraxe que se chama Raíces d'Agua e que trata un pouco sobre o legado dos anciáns, o legado tamén do territorio que estamos a esquecer, porque a través desta película quero contar que o corpo e a terra son un todo e sen eso non é posible a vida, e creo que ademais aquí en Galicia sentímelo de outra maneira, e fala tamén do cambio climático. Isto é o que estou a presentar en Cannes. Recibo o Chimpín de Prata! Ademais do Chimpín de Prata para a actriz e directora Nerea Barros, o director e produtor Alfonso Zarauza recibiu este ano a máxima distinción do Festival de Cannes, o Pedigree de Honra, participando, ademais, en distintos coloquios e deixando a súa pegada no torreiro das estrelas. No medio das celebracións, cunha grande dor, o cineasta recibiu a noticia do falecemento do músico, compositor e actor Piti Sanz, que colaborou con Zarauza nas súas primeiras curtametraxes e longametraxes. Apeteceme falar do bonito que era Piti e do bonito que era a súa arte e a súa música. Síntome ben, era un día maravilloso hasta que tivemos a triste noticia do falecemento de Piti Sanz, un das mellores persoas que coñeci na miña vida, dos grandes músicos e artistas deste noso audiovisual galego, e polo tanto cambia un pouco, pero non quero que esteamos tristes, quero que celebremos a vida, a enerxía creativa e a grandeza de Piti, e esa mellor maneira é celebrando aquí en Cannes este premio de honor, de honra, que creo que todo o que eu constituín e todo o que eu creí está moi relacionado co que fixo Piti, polo tanto creo que é un premio compartido con el. Estou aquí presentando a curta Monstera de Diego Avalle, que é un realizador de Vigo moi interesante, que está facendo cousas moi chulas, e estamos aquí na sección de curtas competindo, e tamén coa longametraxe de Ángel Santos, Así chegou a noite, que a min encántame o cine de Ángel, sempre fui moi fan do seu cine, e agora estou axudando a través da producción
a que poña en marcha a súa nova película. Estamos moi entusiasmados con ela e creo que pronto teremos noticias interesantes de que festival imos estrear. Un proxecto que chamase Frío, que estou escribindo con Ledicia e que está producindo a productora andaluza La Pepa Films, e estamos, bueno, é un proxecto que está en ciernes, ainda está nacendo, pero que ten unha pinta moi interesante. Creemos que pode ser unha película nun futuro próximo, bueno, que unha película que, bueno, bastante interesante, penso eu. Non quero falar moito porque ainda non sabemos siquiera por onde queremos tirar exactamente, cara a onde queremos tirar. Temos moi claras algunhas cousas, pero temos dúbidas con outras, polo tanto, é un momento así como para falar pouco da película, pero sí que está en marcha. Outra actividade paralela de Cannes foi o Café Dromedario con Crea, co cineasta boliviano Alejandro Loyafa e coa guionista e actriz Claudia Costafreda, unha actividade moderada por Pablo Fontenla. Son Pablo Fontenla, represento a CREA, Asociación de Profesionais da Dirección e Realización. Este ano estamos aquí co Café con Dromedario, Café con CREA, e temos de invitados a Alejandro Loaiza e a Claudia Costafreda. Estivemos facendo un debate intenso porque, bueno, Claudia é unha das voces máis activas do país, máis novas e con unha narrativa máis complexa e directa e juvenil, e Alejandro Loaiza acaba de presentar a súa ópera prima Utama, que é unha maravilla que, bueno, representou a Bolivia nos Óscar e ademais acadou o primeiro premio do Festival de Sundance. Esta edición número 22 do festival inaugurouse coa proxección de Antes de Nós, de Ángeles Huerta. Mentres, no palmarés das seccións competitivas, destacou a curtametraxe Curmán de Alejandro Jato, que recibiu o premio a mellor curtametraxe, os premios a mellor actriz por Melania Cruz e mellor fotografía por Alicia Francés, ademais do premio do xurado dos veciños. Xosé do Pafo e Xavier Rúa alzáronse co premio a mellor dirección pola curtametraxe Munir, mentres no apartado de animación o premio foi para Cadáver de Dragón, de José Gamelo. Na sección de non ficción gañaron Exposed de Nela Fraga, mentres As entrañan saben o que a razón non entende de Alberto Lobelle recibiu unha mención especial. Finalmente, o premio do público Estrella Galicia foi para Monstera, de Diego Aballe. Rien. Une douche et du repas, bien sûr. N'oubliez pas de m'envoyer la photo. Oui. Je peux la montrer à ma femme, elle adore les photos. Je n'oublie pas. Parfait. En fait, à ce moment, j'étais... Marcos. Antoine, excuse-moi, je t'appellerai dans ce moment. Bon, pas de problème. O Festival de Cannes é un lugar, unha parada mítica dentro do circuito galego de festivais, onde vamos a ir as miñas primeiras curtas, ben recibidas, Estereoscopía, Nacos, Sere Voltar, é un lugar, pois, eso, que un tamén chega e acércase a ver aos compañeiros. Eso é bo, ter un lugar lonxe das galas máis televisivas como os Mestre Mateo, onde sabes que vai haber moita xente da profesión, podes ir falar e comentar como está o mundo, como vas cos teus proxectos. Confiaron en mí nas dúas curtametraxes, o que vendo os problemas de distribución que temos nós e que hai en xeral é bastante de agradecer, entón, bueno, estamos aquí, é un sitio que nos tratan ben, é un sitio agradable, está ben. A primeira vez que estou, tiña ganas de coñecer o festi, así que contenta de estar aquí. Como un lugar de encontro que sempre acabo volvendo e que foi como moi importante cando eu estaba comezando, rematando os estudos, comezando a facer curtas, pois sempre é chulo vir aquí a toparnos, como un lugar moi especial, sobre todo eso, como para o encontro, para o diálogo. O Festival de Cannes representa moitas cousas. Representa todo o que a grande industria non cree, que é que o cinema pode chegar a calquer lugar. E máis, non solamente chega, sino
que o pobo de Cans implicouse dende o primeiro minuto e a películas que non podemos ver en outros moitos lugares chegan a nós a través deste festival e chegan dunha maneira moito máis interesante e máis orgánica que noutros. Para min este é o mellor festival do mundo, cos mellores limusinas e cos mellores alfombras vermellas, e faime sempre moi feliz porque despois de todo o ano por aí andando e non sei que, cando chego a este lugar tomo terra e sinto o meu traballo e o cine, que é do que vivo, e vivo non solamente financieramente, sino espiritualmente, atopo aquí dende a idiosincrasia máis auténtica galega. Creo que como colectivo estamos demostrando que estamos facendo as cousas moi ben e temos que seguir tirando e purrando para adiante. Parabéns a todas e todos os premiados. Longa vida ao Festival de Cans e a por moitas máis primaveras de agroglamour e chimpins. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta